Gracias, presidenta. As urnas enviaron, señora Mato, unha mensaxe ás políticas neoliberais o pasado domingo. Unha mensaxe que comparte a maioría das mozas e mozos deste país e do conxunto do Estado que son as vítimas das políticas antipersoa que practicaron os sucesivos gobernos. Políticas que expulsaron a 139.000 seres humanos dende que chegou o goberno do señor Feijóo ata finais de 2013, segundo os propios datos do IGE. A xente vaise, porque como xa se dixo aquí neste país, non teñen futuro. Vaise porque as políticas de desemprego deste goberno condean a mocidade o paro e no mellor dos casos de atopar traballo a precariedade laboral. Aquí déronse moitos datos, nos temos algúns máis. Casi 3 de cada 4 empregos destruídos dende o inicio da crise eran empregos de mozas e mozos. 214.000 empregos menos na mocidade. 214.000. É unha barbaridade. Pero é que, ademais, destruíron vostedes emprego juvenil, pero tamén facilitaron a precariedade laboral nun momento en que agora mesmo ser mileurista, algo que se falaba fai anos, é case unha entelequia para a nosa mocidade. En Galicia o desemprego de longa duración supón a metade nos mozos e mozas, é dicir, a metade de todos os mozos e mozas que están agora mesmo desempregados e desempregadas ou son de longa duración. A metade, é dicir, son mozas e mozos e xa son a estas alturas desempregados e desempregadas de longa duración. E o goberno permítese presumir dunha suposta reducción do paro. O que non din, o que non queren contar, obviamente, é que evidentemente redúcese porque sigue reducíndose a poboación activa. Galicia é a comunidade que máis emprego destrúe e cada vez hai menos persoas en disposición de traballar porque teñen que seguir emigrando ou porque levan tanto tempo buscando que xa non albergan esperanzas de poder atopar traballo. Temos un drama, non só nas cifras totais de emigrados e emigradas, senón que no último trimestre de 2014 foronse 21.100 mozas e mozos, o cual é unha cifra gravísima, altísima, en 3 meses 21.100 mozas e mozos menos no noso país por mor das súas políticas. Cando quedan, como dicía, son carne de traballos temporais e precarios. O 94% dos contratos feitos a mozas e mozos menores de 30 anos son contratos temporais. E o salario medio da mocidade é, en Galicia, o terceiro máis baixo do conxunto da mocidade do Estado. De que recuperación falan? De que políticas falaba, señora Mato? Dende logo, non hai recuperación para a mocidade traballadora. A capacidade adquisitiva das mozas e mozos galegos é, segundo os datos oficiais, moi inferior á media do Estado. E isto fai que, igual que nos anos anteriores, os mozos e mozas galegos teñan serias dificultades para independizarse, algo que en moitos casos é ciencia ficción, porque moitas e moitos, como xa saben as súas señorías, tiveron que voltar á casa familiar por imposibilidades de subsistir soas e sós. A taxa de emancipación é nas persoas menores de 30 anos en Galicia de tan só un 7,8%. E a maioría dos que logran irse e das que logran irse, evidentemente, por suposto, non pode permitirse vivir só ou soa, senón compartindo vivenda. O aluguer representa prácticamente a metade dos salarios medios dos mozos e mozas deste país, segundo as estatísticas. É dicir, terían que adicar a metade do seu salario para poder pagarse unha vivenda. A nosa mocidade vive na precariedade máis absoluta, semella que a vostede non lle interesa demasiado, pero sen posibilidade ninguna, polo tanto, nin de emanciparse, explotados e explotadas laboralmente e expulsadas, ademais, o exilio, como xa se definiu aquí. Para elas e eles, as solucións da administración son máis explotación, como a que temos denunciado en decenas de veces nesta mesma Cámara, relativa á propia FP dual, con contratos minijobs que facilitan esa explotación laboral, salarios entre 290 e 400 euros por facer traballos que estarían cubertos con salarios normais dentro dos convenios por traballadores e traballadoras. Explotación laboral amparada pola súa legislación. E non hai dereito. Estamos xa fartas. Máis precariedade é a
que anuncian tamén con esa garantía juvenil, a esmola dun sistema que nos está expulsando continuamente, señora Mato. A nosa mocidade non quere xa máis esmola, que quere un traballo digno na súa terra e a posibilidade de estudar sen que isto signifique hipotecar o seu futuro ou a vida dos seus pais e das súas nais. A mocidade non quere seguir ter que marcharse nun exilio forzoso que, ademais, desampara os nosos sistemas de protección social, porque, evidentemente, elas e elas non están podendo contribuir para poder soster esa seguridade social. Nos, por suposto, sumámonos a esta interpelación do PSDG porque esta situación é xa insostible. Situación a que hai que sumar tamén o apartheid sanitario de moitas e moitos mozos. Denunciámoslo xa no seu momento na propia Comisión de Sanidade. En esta Cámara, moitas e moitos tiveron que recurrir a esa tarxeta de beneficencia do Servizo Galego de Saúde tras a aprobación do, deberá ser chamado criminal, Real Decreto 16/2012, senón tamén, ademais, agora, a posteriori, a partir de 2014, con esa retirada da prestación sanitaria para aqueles e aquelas que se ven abocados a pasar máis de 3 meses fora buscándose a vida, fora do seu país. Aínda por enriba, vostedes, o seu partido, o seu goberno, os castigan. Están convertindo a mocidade en auténticos parias en moitos casos. Pode que por iso sigan dificultando tamén e ademais que poidan exercer o seu dereito ao voto porque non queren ni sequera escoitalos. Tal e como denunciou a Marea Granate nos últimos comicios. Por unha banda, por mor desa reforma electoral do ano 2010 que dificulta mediante o sufraxio censitario que a nosa mocidade poida votar e que votaron a favor os grandes partidos. Pero é que ademais nestas municipais foron múltiples os atrancos denunciados mesmo para inscribirse como a non residentes e exercer o dereito ao voto. Aínda por enriba de enviálos e enviálas ao exilio, vostedes neganlles a posibilidade de participar do seu futuro. En resumo, señorías, sumámonos á interpelación porque a nosa mocidade négase a asumir que non ten futuro. Os que non deberán ter futuro son vostedes e os que practican as políticas que nos levaron a esta situación. Máis nada. Gracias, señora.